Boas noites a todas e a todos. Hoxe, sin dúbida, vai ser un día histórico na loita social do noso país. Hoxe, a clase traballadora, a sociedade en xeral, está a dar, en Lugo, en todo o país, unha lección de dignidade. Está a demostrar que non só se moviliza cando gana nos equipos de fútbol, sino que tamén se moviliza para defender os seus leitos, a súa forma de vida, dotando os seus filhos. É unha lección de dignidade que terán que aprender os que nos gobernan, en Madrid, en Compostela. O povo está en loita! Aquí, todas e todos xuntos, onde temos que ser solidarios. Temos que ser solidarios con moitas persoas que están a ser afectadas por estas políticas. Temos que ser solidarios con as persoas que están en paro, que xa cobrando unha miseria de subsidio de desemprego e ainda así teñen o descaro de roubarles unha parte para entregarles aos banqueiros usurpadores. Subsidio de desemprego que vos lembro que pagamos todas e todos mentre que traballamos. Non é un regalo, non é unha limosna que nos dá o goberno. É algo que sudamos todos e todas mentre que traballamos e agora, insisto, sáquenmelo para meterlo no peito aos banqueiros, aos grandes empresarios, das grandes corporacións. Non podemos consentilo, non podemos tolerarlo. Temos que ser solidarios con aquelas traballadoras e traballadores que teñen contratos precarios, que teñen que malvivir hoxe en día, a pesar de ter, como dineres, traballo, debido a reformas laborales que consecutivamente nos impuxeron tanto o goberno do PSOE no 2010 como agora o goberno do PP. Temos que ser solidarios con eles, porque combaten a traballadoras e a traballadores en auténticos esclavos dos seus patróns. Temos que ser solidarios e lembrar que é un bicho de forma laboral. Temos que ser solidarios con aquelas compañeiras e compañeiros que están a ser desahuciados dos seus pisos porque ao quedar non pago non poden pagar as hipotecas quedando sin vivenda. Temos que ser solidarios que as persoas maiores que van quedar sin atender por os recortes que están a facer en todos os servicios sociais. Temos que ser solidarios cos afectados das preferentes, con algúns afectados das preferentes que están a ser roubados con todo o descaro polos bancos. Temos que ser solidarios cos enfermos, con aqueles traballadores e traballadoras que teñen a desgracia de caer enfermos e debido aos recortes que están a impoñer nos servicios de saúde non van a ser atendidos non van a ser ben atendidos por o recorte de médicos ou por o recorte de cartos para as provas necesarias para poder curarlos. Temos que ser solidarios cos traballadores e traballadoras que están en empresas en creva, que volven a meterle unha reforma e en moitos casos van a quedar sin cobrar os salarios que lles deben. Temos que ser solidarios cos estudantes que agora mesmo están pensando como van facer para pagar a batiña o ano que ven, ou aqueles pequenos ou pequenas que teñen dificultades de aprendemento non van a ter profesores de apoio o ano que ven debido aos recortes do goberno. Temos que ser solidarios cos traballadoras e traballadores públicos, non só porque nos quiten o dinheiro, tamén nos quitan, tamén están baixando os salarios da empresa privada, sino porque están a ser maltratados, insultados, menospreciados por un goberno que nos utiliza como cabeza de turco. Donde se ve que un goberno, unha administración desprestixe e insulta os seus traballadores, que son os finales que teñen que facer o traballo para sacar adiante o país? Ese é o que estamos vivindo e non o podemos permitir. Temos que ser solidarios con labregos que desde fai anos están a levar as políticas do Partido Popular do PSOE e están a levarnos a ruína e facendo bon aquello que verdábamos hai anos, mercado común europeo, ruína do povo galego. Temos que ser solidarios cos traballadores do naval que con as políticas europeas impiden de fabricar barcos única e exclusivamente porque fan millón cos demais e como fan millón cos demais que tamén o traballo aos alemanes e aos daneses. Temos que ser solidarios cos pescadores que están botando os caladeiros para ser sustituídos por as grandes multinacionais europeas e americanas. E temos que ser solidarios, e deixo para o final a propósito, cos emigrantes. Temos que ser solidarios
con aqueles mozos e mozas que por culpa destes gobernos están sendo empuxados a abandonar o noso país. Hai anos o colonialismo basábase en esquilmar as materias primas das colonias, levadas á metrópole e ali elaboradas para darse valor engadido. Os tempos mudaron e modernizáronse. Agora a materia prima son as persoas preparadas que preparamos con sudor e sangre neste país, están a levarlos para outros para aproveitarse e sacar ese proveito. Temos que ser solidarios con eles e loitar para que eso non volva a pasar. E temos que ser solidarios cos compañeiros que neste momento fai uns días foron xulgados en Pontevedra e condenados por defender os traballadores e traballadoras. E temos que ser solidarios e ao mesmo tempo e se verifica moi ben como se está comportado o sistema judicial. Condena a traballadores por defender os dereitos dos seus compañeros e compañeiras, pero, sin embargo, non move un pé, mentes que estes gobernantes, os presidentes de goberno, e directores do Banco de España, ministros de Economía, se dedicaron de unha forma continua e salvaxe a esquilmar os nosos petos e a nosa economía, a dilapidar os cartos que chegaban de Europa, empregando en obras que non servían para nada, como moitas que temos por aquí, e dándolles esas obras ás empresas dos seus amigos. Aí non fai nada a xustiza, si un fai con os compañeros que defenden os obreros. Compañeiras, compañeros, están esquilmando os nosos petos, pero o grave do asunto é que ese dinheiro non é para crear emprego, para crear riqueza, deso nada. É única e exclusivamente para encher os petos dos bolsillos dos banqueiros, das grandes corporacións. Hai 400 anos, o Reino de España asolou América asesinando a milleiros de persoas ali para roubarles o ouro. Traían barcos para España, pero ni siquiera chegaban a España. Iban directamente para os banqueiros alemáns e dos Países Baixos. Non vos lembra algo que está pasando agora? Esquilman os nosos petos para que ese dinheiro vai a parar os petos da gran banca europea. E deso son culpables os gobernantes, pero esquecemos, tamén son culpables aqueles do Partido Popular, en algunos casos do Partido Socialista, cados intermedios que calando a boca permiten e levantan a mão cando lles mana, calan e non dicen nada cando saben perfectamente que están a roubar o povo para darlle a banca. E son culpables tamén, hai que dicirlo así, son culpables tamén aquela xente que neste momento teña pensado votar ao Partido Popular no futuro. Non vou falarnos que votaron no pasado. É posible que moitas e moitos deles os fixeran cambio de intención, que pensaran que este país, este Estado, necesitaba un cambio. Pero eso non vale para o futuro. Ahora xa se sabe o que fai o Partido Popular. E tocar todas aquelas persoas que a partir de agora decidan votar ao Partido Popular son culpables tamén do que está a pasar e temos que responsabilizarlos de todo este reforma. Creo que se me está pasando no tempo. Simplemente dúas cuestións rápidas. Por unha banda, denunciar aquí públicamente a usurpación do sistema democrático que estamos a vivir. Non só por as mentiras que contan, é como ganan a excepción por as mentiras, por a falta de alternativa que hai neste momento, onde cambian os gobernantes que siguen as mesmas políticas. O problema é o sistema, non é o gobernante do partido que gane. E temos que conseguir cambiar ese sistema hacia un sistema máis xusto. E xa para rematar, só decir que a clase traballadora galega sufrimos unha doble negación, non só como clase traballadora, senón tamén como galegos e como galegas. Temos que sufrir un goberno na Xunta que o único que fixo en 4 anos foi acabar con todo aquilo que era noso, que era do país, que nos pertenecía, as caixas, o sector naval, o agro, o idioma, etc. Esa manía persecutoria que lle trouxe o señor Feijóo e todo aquilo que seña galego ten que acabar con ele. É o único que fixo durante 4 anos. Temos a solución a unhos meses vista. Temos ocasión de votarlos para sempre do goberno e a primeira elección nos que entren que sepan que non poden facer o mesmo. Nada máis, remato, moitas gracias a todos que se me pasei o tempo, só lembrarvos o próximo día 30.
hai una manifestación convocada por todas las convocada por el sector de la área pública en defensa de las trabajadoras y trabajadores públicos. Como bien decía Jesús, que tomé as medidas que afectan efectivamente aos poderes públicos ao final afectanos a todos os traballadores e ao sector público non. Con cal, o día 30 de xullo todos a esa manifestación. Moitas gracias.